O Concello de San Cristovo de Cea non baixa a garda, a pesar de non contar con ningún contaxio de coronavirus. Seguen as desinfeccións en diferentes puntos do Concello, con especial atención na residencia da terceira idade A Saleta, o Centro de Saúde e establecementos de alimentación e de primeira necesidade. Por outra parte, tamén o Servizo de Entrega Domiciliaria de Medicamentos e Alimentación segue operativo para persoas maiores ou que non teñen facilidade para desprazarse. O Concello lembra que para facer uso deste servizo poden contactar cos números de teléfono 988 282 000 ou tamén o 672 122 300. O médico titular deste centro de saúde díceme que de momento aquí contagiados polo virus non hai ningún. Aquí creo que a xente, teño que darlle as gracias porque estáse comportando dunha maneira extraordinaria. Hombre, sempre hai algún que ainda non entende ben o que significa o meterse na casa e non poder salir. Pero, bueno, eu creo que pouco a pouco xa vai asimilando esta situación e por fin entende a xente que non sabía que ten que quedar na casa. Bueno, desde o Concello de Cea pois estamos a facilitar a xente toda a información posible, todo o que nos chega a nos, pois automáticamente pois dámoslle a conocer ben a través de bandos ou ben a través da página da rede social, da página da web do Concello. Bueno, estamos atendendo aos maiores, sobre todo estamos facendo desinfección, estamos dos centros públicos, supermercados, panaderías, farmacias, carnicerías, ferreterías, centro de salud sobre todo, volcándonos sobre todo no centro de salud e nas residencias maiores. Asistencia a domicilio, a axuda a domicilio, pois síguese prestando de unha forma continuada para todas aquelas persoas que non decidiron deixala de momento por temor a que algún contagio. Bueno, nós o que temos que dicir desde aquí é que os medios que temos son poucos. Esperamos que as administracións estatales, autonómicas, pois que nos den os material necesario suficiente para poder atender todas estas necesidades pois que temos no Concello de San Cristovo de Cea. Bueno, se dicirlle á xente toda que teña calma, que o tome con paciencia, que como dice, temos que resistir, como dice a canción do dúo dinámico, temos que resistir e resistiremos, e destas saliremos, creo que moito máis fortes para levar a cabo o que se nos presenta por diante. Pero bueno, con pouco de resignación, con pouco de sacrificio e esforzo, eu creo que vamos a salir. Pido a toda a xente ánimo, valentía, e que non se deixen amilanar, que estén contentos, e bueno, dentro das súas posibilidades. Moitísimas gracias a todos e bo día.